Un canto cheo de lobos. Acción. Making of. Mellor do cine, os efectos especiais. Ai, Dios mío, como che me dai vos padrín. O meu avó, quitei o trono. Agora, a miña avoa abandonou o traballo. Agora, vou en vaxoira. Maduxan, que é o que máis te gusta do cine? As flocas de milho. Deciñamos cine. Para facer cine, fai falta unha boa historia. Tamén é preciso un chisco de imaginación. No noso caso, fixemos un guión adaptado para a elaboración da nosa curta. Ademais, engadimos as nosas maravillosas voces. Imos botar lobos. Árbores de monte. Poñer o texto a pota. E ao final, a ver que sae desta excelente mestura. Inspirámonos na banda deseñada. Non si, mamá. Ándoche na procura de lobos, porque estamos a facer o casting para a nosa curta. E andamos faltosos de lobos. E aquí por cora a cousa estáche moi mal, A que andas, carapuchiña? Pois ando na procura de lobos para facer o casting para a nosa curta. Bueno, pois eu vou seguir cortando leña, que morro conto. Bueno. Mamá, hoxe temos que facer uns lobos para a curta. Axúdasme, Saúl. Vale. Mamá, teño que facer unha cadeira de barbeiro para a curta. Saúl, axúdasme. Vale, a ver se papá nos axuda tamén. Mamá, hoxe temos que facer unha escena de tráfico para a escena da estrada en Nova York. Saúl, axúdasme. Vale. Mamá, solo nos queda facer os tobogáns para a escena da montaña rusa. Saúl. Espero que non me tope. Hola, son María Tritiño e fixen un Empire State con material de refugallo. Eu fixen un foguete. Mamá axudoume ca pistola de silicona. Pónense cómodos. Para iso fixemos unhas cadeiras moi bonitas. A nosa mamá merecese un Óscar. Pa, din que os galegos non saben se subimos ou baixamos. Os galegos subimos ou baixamos como nos dea a gana, porque os galegos concretamente da estrada ata facemos escaleiras. Para esta rodaxe fixen un podio e un mini megáfono. E os meus pais, como son moi rebeldes, quixeron me axudar. Eu para iso fixen... Andoche na procura de lobos para facer o casting para a nosa curta. Pero aquí por cora
A cousa andache moi mal, eh? Oh. Ala, estar no quinto pino. Ai, de que aguas? Ah, é de Sadiña. Que quere dar esta da paz? Empeza en tu debatorio. Este da paza non ten deixo.